e chegado o momento de clausurar estas xornadas divulgativas do CREGA dos 25 anos crecendo co sector ecolóxico galego, quería agradecervos a todos a vosa presencia e a vosa participación e ao traballo aos relatores que, ademais, persoas que fixeron posible estas xornadas e puideron desenrolarse. Moitas foron as ideas interesantes que se puxeron de manifesto nesta xornada de traballo, xa que podemos recoller aportacións, experiencias e boas prácticas de empresas que operan coa certificación de agricultura ecolóxica e co selo do CREGA. Conversar e levar a cabo unha xestión racional dos recursos naturais son a base tamén o límite das actividades económicas, como é a agricultura, a industria, o turismo, o transporte e etc. O cumprimento do Reglamento Europeo 2018/848 da produción ecolóxica, cos seus estritos estándares de calidade e sobre sanidade, medio ambiente e bienestar animal, creo que non cabe dúda de que produce uns alimentos de calidade. Estamos convencidos de que avanzamos pola senda do desenrolo sostible nos felicita a oportunidade de consolidar e reformar as líneas de traballo realizadas hasta agora. E sento estas bases que no futuro a sociedade galega disfrute de maneira duradeira dunha mellor calidade de vida. Debemos conservar o noso patrimonio natural, levando a cabo unha explotación prudente dos nosos recursos naturais. En particular, os obxectivos da política de produción ecolóxica está incorporado de forma implícita nos obxectivos da PAC, que debe garantir que os produtores reciben unha retribución xusta por cumprir as normas de produción ecolóxica. Como ben sabedes, e se comentou algo aquí, o Plan de Acción para o Desenrolo da Produción Ecolóxica para o período 21-27, que ambiciona construir o crecemento do sector ecolóxico co obxectivo de chegar a 1 de cada 4 alimentos producidos na Unión Europea no ano 2030 sin ecolóxico, e o que se falou antes, que isto é acadar que o 25% da superficie agraria útil da Comunidade Europea estiña certificada en agricultura ecolóxica. Este plan ten como obxectivo, entre outros, a mellora da renta agraria en relación co resto da economía, a mellora das rentas das explotacións agrarias e o incremento das axudas ás explotacións. Con estas perspectivas, é froito da divulgación feita pola Administración Europea, estatal e autonómica, así como o CREGA, sindicatos e entidades de aconsellamento, fixo que explotacións gandeiras tanto de vacún de leite como de carne deran o paso e decidiran producir en agricultura ecolóxica, o que supuxo neste ano que acaba de rematar no 21, 150 novos inscritos e novos demandantes destas axudas para o ano 2022, que sumados ás 100 explotacións que nos últimos 5 anos non puideron solicitalas, o incremento total de novas solicitudes de axudas sería de 250 explotacións. Desde o primeiro trimestre de 2022, o CREGA ven informando a Consellería de Medio Rural do crecemento das explotacións inscritas, así como o conseguinte aumento de superficie en agricultura ecolóxica. Todo elo co fin de que ninguna explotación quedase fora das axudas. A contestación por parte da Consellería de Medio Rural sempre foi a mesma. Non vos preocupedes que hai fondos suficientes. A día de hoy, e por mediación do Conselleiro de Medio Rural, se me informa que non dispoñen de fondos suficientes para atender as demandas das solicitudes para o ano 2022. O que entendo agrava a situación é con motivo da orde do 21 de xaneiro de 2022 pola que se regula a aplicación dos pagamentos directos á agricultura e á gandería das axudas ao desenvolvemento rural suxeitas cun sistema integrado de xestión ou control, están escaladas, o que dicíamos antes, están baremadas, donde vai levar consigo que explotacións que hasta agora viñen percibindo as axudas neste ano 2022 queden fora destas axudas, por non acadar a suficiente puntuación, posto que o baremento puntúa Alta Montaña 2 puntos e Red Natura 1 punto.
para xerar unha maior demanda de consumo de produtos ecolóxicos, entre outros, entre os cidadáns, é necesaria a realización de campañas de sensibilización para dar a coñecer a importancia e os beneficios da produción ecolóxica en materia de biodiversidade, pegada de carbono, sostenibilidade social e ambiental. Dito isto, e como o coñecemento só nos enriquece, nada nos quita, e moito nos dá, fago un chamamento ao señor Conselleiro de Medio Rural, co que levo unha semana en conversa e sin ningunha solución, para que se deixe de lerias e sexa consecuente co seu cargo que ocupa, xa que considero e é sabedor das dificultades polo que atravesa o sector gandeiro, especialmente vacún de carne e leite, pola estreiteza dos seus marxes debido ao incremento dos custos de produción, polo encarecemento das materias primas para os produtos de alimentación animal. E xa, para terminar, pois, tería unha reflexión. De todo o que escoitamos aquí, podemos comprobar que a Unión Europea avala e apoia a produción ecolóxica, o Estado español avala a produción ecolóxica, o 99% das comunidades de España prima e avalan a agricultura ecolóxica e Galicia quita o apoio á agricultura ecolóxica. A reflexión, cada un fará a súa. Non sabremos, está dentro de uns anos, quen está engallado. Se o 99% das comunidades do Estado e a Unión Europea, ou Galicia ten a razón. Moitas gracias.